Vale, pois cando me digades eu daría comenzo. Sí? Bueno, moi bo día a todos e todas. Grazas por asistir telemáticamente, presencialmente a esta rolda de prensa que convoca o Grupo Municipal de Compostela Aberta para dar a coñecer pois unha das mocións que presentamos no pleno que terá lugar mañán. Esta moción de Compostela Aberta ten por obxecto fundamentalmente incidir, como levamos incidindo estes meses, tamén con outras propostas que foron a pleno no mes de maio, na necesidade de garantir un programa e unhas políticas públicas de conciliación. Neste caso, a moción que imos a presentar hoxe é unha moción para impulsar, en particular, un programa de canguraxe para Compostela. Como breve introdución, xa sabida, pero non por sabida menos necesaria repetila, a crise sanitaria non motivada pola COVID-19, motivada pola pandemia, pois puxo e continúa poñendo de manifesto a importancia que teñen os coidados e o sostemento da vida. Unhos coidados que, como sabemos, pois están profundamente feminizados, é dicir, que a maioría das mulleres encárganse dos coidados. Coidados que podemos referir en determinados ámbitos profesionalizados, como poden ser as empregadas do fogar, como poden ser as traballadoras dos centros de maiores, as traballadoras dos centros de día, os profesionais dos servicios de axuda a domicilio, que maioritariamente tamén son mulleres. Todos estes campos dos coidados, como decía, están en mans das mulleres, pero a maiores existen outros coidados que aínda están, se cabe, máis invisibilizados no espacio público, porque se producen no ámbito doméstico, prodúcense no ámbito familiar. Referímonos aos coidados dos nenos, das nenas, das persoas maiores, das persoas enfermas, que recaen tamén maioritariamente esos coidados nas mulleres. O programa de canguraxe para Santiago de Compostela inscríbese nunha acción, nun programa de actividades concretos precisamente para tratar de exixir que tamén as administracións públicas, nomeadamente a administración local e a administración autonómica, se corresponsabilicen tamén no tema dos coidados, se corresponsabilicen e impulsen políticas públicas que axuden a levar a cabo programas que permitan ás familias ter maiores garantías de conciliación. Estamos a vivir precisamente unha segunda vaga de contaxios, unha segunda fase importante de restriccións, en este caso tanto de restriccións perimetrais como de usos, que están tendo impactos negativos tamén no lecer, no benestar dos nenos e das nenas, e tamén unha maior presión sobre as familias, unha maior presión sobre as mulleres. Polo tanto, indo ao concreto deste programa e recordando que no mes de maio Compostela Aberta se aprobou no pleno unha moción que tiña por obxectivo buscar a necesidade tamén de maiores recursos para programas de conciliación. Nesa moción aprobouse tamén un plan de coidado e conciliación que se chamaba Compostela Coidadora. Ese programa era un programa que se tiña que levar a cabo nos vindeiros 6 meses, estamos prácticamente a finais de ano e descoñecemos os resultados dese programa, pero ven que esta necesidade dun programa de canguraxe podería ter cabida nese compromiso que xa se aprobou no mes de maio. Polo tanto, e indo xa ao concreto sobre este programa, instamos ao pleno, instamos aos grupos municipais a que se aprobe por unanimidade un servizo de canguraxe en Compostela que teña fundamentalmente como obxectivo a atención á infancia no domicilio ou de acompañamento e, polo tanto, que recolla por unha banda as necesidades familiares, un servizo de atención que poida levarse a cabo nos domicilios familiares das familias que o necesiten ou servizos de acompañamento. En segundo lugar, ese servizo tamén ten que ser un servizo que permita destinar espazos públicos municipais que poden ser de diverso tipo, centros cívicos, pabillóns deportivos, ludotecas, espazos do termo municipal que se habiliten como espacios acondicionados para a atención dos menores. E, por último, este servizo de canguraxe, como non podía ser de outro xeito, ten que ter unha perspectiva tamén
que atenda esa mirada máis social das necesidades, é dicir, un servicio que priorice as unidades familiares con menos recursos e con necesidades precisamente asociadas á conciliación das familias. Para familias con menores de 12 anos, con nenos e nenas menores ou ata os 12 anos, e que se priorice, como decía antes, as familias que teñan menos recursos económicos. É unha medida que tamén axude a facilite a incorporación e a participación sociolaboral das mulleres. En definitiva, un programa necesario, un programa imprescindible. Non sei se no marco de moitos debates destes días habería que falar para que tivese tal vez máis atención dun programa de investimentos en conciliación, un plan de obras en conciliación e canguraxe, porque tal vez se falamos de infraestructuras e de obras ou de asfalto de conciliación, chegaríamos a máis lonxe, tendo en conta esa priorización moitas veces deixando a un lado o social. Compostela Aberta prioriza o social, Compostela Aberta prioriza, en este caso, un servicio necesario que está levando a moita presión ás familias e, en particular, ás mulleres, e, polo tanto, agardemos que se poda aprobar canto antes e por unanimidade se pode ser este programa de canguraxe en Compostela. Un programa, e con isto remato, que non o entendemos como puntual para un servicio de Nadal, para unha actuación vacacional, non, sino un programa que se estenda ao longo do ano e que permita ter garantías sobre as necesidades cotiás que teñen que ver cos cuidados dos nenos e das nenas das familias de Compostela, especialmente coas que teñen menos recursos. Penso que isto era todo o que vos tiña que comentar en relación á moción. Se tendes algunha pregunta, algunha cuestión específica, estaría encantada en contestarvos. ¿Cómo? Espera un minuto. Vale. Bueno, pues, moitas gracias por vir. Un saúdiño.